Os resultados, o tempo medio de pagamento das facturas deste exercicio, según os datos referidos a 31 de xullo, é de 39 días, o que supón un adianto de días sobre os prazos marcados pola lei na actualidade. Por o que se refire á acollida por parte das empresas, lembrar que as facturas electrónicas se supoñen un 27,2% do total das facturas que se reciben na Xunta de Galicia. E lembrarlles tamén que neste momento están a utilizar o sistema 1.697 empresas. Polo que se refire aos datos de uso por parte da Administración, no ano 2010 xa utilizaban o sistema as 10 consellerías da Xunta de Galicia e a partir do 1 de xaneiro deste ano empezaron a empregalo 11 organismos máis, o que supón que neste momento 1.572 empregados públicos estén utilizando o sistema.